Dende o BNG apuntan a que este verán a maior parte das praias coas que conta o municipio non disporán de servizo de socorrismo, un feito que consideran grave preocupante. Si o terá, por exemplo, Areal de Coroso, no que loce o distintivo de bandeira azul. Algo que os nacionalistas tildan de ilóxico, xa que esta praia se caracteriza por ser un areal tranquilo, no que as intervencións realizadas adoitan ser de pouco risco. Porque vemos que na praia de Coroso temos a 8 socorristas destinados, cando é unha praia moi tranquila, onde a maioría das intervencións que se fan son de risco moi baixo para a vida das persoas, e que, polo tanto, se podría reducir o número de efectivos que hai nesta praia para poder destinar eses efectivos a outras praias que contan que tamén con moita afluencia de persoas e que non están sendo vixiadas neste intre, non? Consideramos que se temos que renunciar a ter unha bandeira azul, pois deberemos facelo sempre cando iso sexa pois positivo para a seguridade das persoas, que ten que ir por riba de calquera outra circunstancia a nivel pois de bandeira azul ou turística, non? Para os nacionalistas, esta situación ven provocada pola falla de planificación e previsión do equipo de goberno, que malia saber que podería haber poucos profesionais, non fixo nada para tentar cubrir o maior número de areais con socorristas. Piden que de cara ao ano que ven se mellora a distribución do persoal de vixilancia nas praias e se dé a prioridade a aqueles areais de maior perigosidade e os de maior afluencia de persoas.